Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel, fascistas chamando fascista Castelao. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Boa tarde a todos e todas, isto é Mal de Ollo, son Pineda, vamos polo capítulo 22 da primeira temporada e estou como habitualmente con Churi e con Miguel. Que tal? Hola, moi boas. E nada, neste capítulo 22 pois facemos, como non tiñamos suficientes esta temporada, facemos outro especial, ¿vale? Esta vez especial porque é unha proposta, o sea, tocaba a Churi en vez de coller un filme, pois escolleu un realizador. Sí, eu vi recentemente as súas dous filmes, e nada, a verdade é que Hereditary moloume moitísimo, tiña pensado algún día traelo por aquí para falar del. Pero claro, o director era tan xoven e a ti Ángelo molouche moitísimo Midsommar e había aquí un debate porque ti dicías que a Miguel non, pero Miguel di que sí e entón foi tamén eso de, bueno, pois así as temos máis ben fresquiñas e correcto. As comentamos antes de que o tipo siga facendo a súa. Sí, sí. Moi boa proposta. Tú tamén aí recentemente, non? Viste, Miguel, os dos filmes del, non? Sí, Midsommar, eso fai un par de meses, creo, Hereditary hoxe mesmo. Échala hoxe? Sí. Bueno, creo que este tipo ten unha mente moi retorcida. Sí, bueno, depois ves a apariencia dele e parece un estudante informático. Sí. Sí. Pero, bueno, un gran realizador e mola as pelis, as súas. Sí. Nada, pues, sí, eu tamén mira as dúas xa hai tempo e tal e bueno, o sea, debo recoñecer que para min esta semana foi unha semana dura, fagome vello bueno, cousas que non veñen á toa, non? Neste podcast, non? Pero que son as pequenas putadas da vida, non? E bueno, depois de ver os filmes, pois estou como Toni Collette, en plan, que quero morrer e nada, aparte, bueno, aproveitamos esta quedada, ¿no?, que facemos semanalmente para comentar aí diversos filmes de terror, pues para ver nesta ocasión as curtas que ten, porque claro, Ari Aster de momento só ten 2 longametraxes, aínda que parece ser que está preparando unha terceira, que dicías tú que era unha comedia. A describe como unha comedia de pesadelo. De 4 horas de duración. De 4 horas, sí, non sei. Bueno, claro. Non sei que logo mandaranlle recortar aí por tema de estrear en salas e tal. Pero, vamos, que haberá nesa cabeza. Sí. Porque pues, as pelis son duras, pero alguna das curtas eu quedoume o corpo fatal. Regular, sí, son incómodas. Sí. Bueno, pues estamos falando eso, de Ari Aster, un señor, un rapaz casi, que naceu en 1986, o 15 de xullo, por tanto debe ter uns 33 anos. Sí. Neoyorquino, unha familia de artistas, o pai
o pai era músico, a mãe dedicábase á poesía, bueno, xente da cultura, vamos. E nada, sei que a primeira experiencia, o sea, non hai moito que decir dele, porque realmente non ten unha obra moi extensa. O que pasa que, bueno, a obra que ten, digamos, confirmou un pouco como unha grande promesa dentro do xénero de terror, que depois el dirá tamén que decidiu facer terror porque entendía que era máis fácil facer un filme de terror que un outro xénero, non? Bueno, supoño que esta historia do intelectual terror, sí, porque era máis non sei que, non? En calquer caso, a súa relación co terror vende pequeno e non precisamente como un filme de terror. Sei que houve unha cena en Dick Tracy que dá terror, pero por motivos non de xénero, digamos, que bueno, que lle asustou tanto, tiña 10 anos aquela, que estivo correndo, bueno, tiveron que buscalo e tal, porque se perdeu por Nova York, saiu da sala correndo e a familia tivo que ir detrás de él. E nada, aquí, bueno, a estrutura do programa será máis ou menos a de sempre. Comezaremos cando fagamos a pausa musical, pues depois comentaremos primeiramente as curtas e depois entraremos no debate de Hereditary, Midsommar, ambas, ninguna, e pouco máis. Moi ben. Todo isto faremos tamén unha pequena pausa porque hoxe é o día do orgullo gay e entón, bueno, para ser máis exactos, do orgullo LGTBI, e entón, pues nada, hai que protestar aí. E sen máis, deixamos a pausa musical con Frankie Valli, The Sun is Gonna Shine Anymore, ¿vale? que bueno, sae na trilha sonora de Midsommar, e que creo que fan esta típica dupla negación, ¿vale? Que fan os norteamericanos e que os ingleses ríen deles porque din, si negas 2 veces estás afirmando, ¿no? Así que o sol sí que volverá a brillar, ¿vale? E sen máis, pues vamos a eso. Loneliness is the coat you wear, a deep shade of blue is always there. The sun ain't gonna shine anymore, the moon ain't gonna rise in the sky, the tears are always clouding your eyes when you're without love, baby. Emptiness is the place you're in, with nothing to lose, but no more to win. The sun ain't gonna shine anymore, the moon ain't gonna rise in the skies, the tears are always clouding your eyes when you're without love. Lonely without you,
Ben, estamos de volta, como comentamos antes da pausa, comezaremos por falar un pouco das curtas que vimos aquí, que, bueno, non sei se vos parece a vos, pero a mí en algunha delas sí que me pareceu que contiña elementos que se verán posteriormente en Hereditary e en Midsommar, ¿no? Comezamos por ver TDF Really Works, ¿vale? Que é prácticamente un falso anuncio promocional. Sí, ¿no? De estas que te venden pola tele e tal. Bueno, non sei se comentar isto. O TDF bueno, o T non sei que significa, pero o D significa dick e o F significa fart. Entón o concepto está incluído aí. Digamos que había pues, un elemento que eu descoñecía, que son os piroleiros, ¿no? O sea, algo que todo o mundo estaba demandando e que e, bueno, non sei, curta iniciática, ¿no? Sí. Si é máis como un par de colegas que se reúnen a gravar algo divertido. O par de colegas son Ari Aster, pues, o propio realizador, e Ray Chavis, ¿no? Ni idea. En realidad é o que utiliza o TDF ao final. Bueno, non sei, a min sendo cómico a mi produción de terror porque hai un par de elementos gores aí suxeridos, un par de momentos con debuxos, ¿no? Que son, vamos, terribles, ¿no? De como demostración do que pode sair mal. Exacto, ¿no? Xa ti completas na túa cabeza. O sea, pos un anel no penis e metes aire, e suflas aire dentro do penis, que pode sair mal. Entón, nada, sí, hai un momento que se ve aí como un debuxo de unha explosión, sí, ali dun glandes e tal, bastante terrible. Que foi así un corte comete moi de repente, non? Con esa música e joder, lembroume Hereditary muitísimo. Bueno, ou a Midsommar, aquela parte dos vellos tamén. Sí. Que isto, tal, pumba, impacto emocional. Bueno, un pouco a comentar eso. Curta moi amadora e sen máis, ¿no? Con certa gracia. Sí. Continuamos dese mesmo ano, estamos falando de 2011, con, bueno, isto é unha palabra francesa que non vou saber pronunciar, pero basicamente ¿no? Correcto. Que bueno, en realidad non entendí moi ben. É dicir, é un señor que lle roban as chaves do piso. Está asustado. E está asustado, claro, porque a xente insulta e... Sí, comeza a recibir aí hostilidade de todo Kiski. Nada, acaba poñendo unha campal e, bueno, acaba completamente emparanoiado con que alguén vai entrar na súa casa e tal. Acaba dormindo aí diante da porta, bueno. Pero eu non sinceramente o final descolocoume bastante. Debería volver a botarlle un ollo. O final é un pouco confuso. Que unha especie de monstro era o que... Era Mai? Era Mai. Ele estaba chamando a Mai e a Mai era como unha especie de monstro ou algo, non? Eu tomei pensaba como que era fulano tamén, pero non me quedou nada claro. Que un monstro era o que recibías todas as chamadas que el facía e todas as chamadas eran faltadas. Eran falsas, hostia, eu cheguei a pensar que era Mai, que a Mai era unha especie de muller lobo, non sei. Pensei que era Mai. Pois, non sei, bueno, tampouco explican. Ari Aster, un realizador que xenera controversia e debates. Sí, logo tamén hai un momento no que entra un atracador ou algo así que intenta clavarlle un coitelo, pero o propio atracador cortase os dedos, non sei moi ben. Pega un berro ali e se pira berrando por onde entrou. Sí, bueno, a ver, a curta o que ten é todo, digamos, o valor é máis xerar unha atmósfera, non? Claustrofóbica e de paranoia, non? Sí, supoño que esas movidas eran paranoias do protagonista, non? Non sei. Bueno, pero vamos, quedaron aí moitas incógnitas. Pois nese mesmo ano dá eu creo que aquí un salto mesmo de calidade a respecto dos anteriores. Nese mesmo ano de 2011 fai o estrano Caso do Johnson, que se non estou confundido foi a súa tese ou algo así, non? Sí, penso que foi o seu proxecto final na universidade.
E, bueno, xa é así, son 20... Porque os outros son máis cortiños, non? O primeiro eran un par de minutos, o seguinte 7, 8, este xa son 20 algo, non? Sí, de feito dá para desenvolver, o sea, desenvolve moito enredo. Pasan anos dentro da historia, non? Pois, e tivo premio, ademais, foi premiado, non sei exactamente en onde, pero que é unha curta bastante recoñecida. Bueno, impresións e tal. Todo isto, por facer unha sinopse, é difícil, porque en realidade se te están revelando cousas desde o inicio, prácticamente. E, bueno, ten así como un par de viraxes argumentais que paga pena ver e que non te expliquen antes, non? Xa a primeira é mellor vela, non? E a primeira é nada, os dos primeiros minutos xa ves un pouco de que pau vai a historia. Bueno, digamos que eu creo que si hai un concepto que unifica bastante o traballo deste home, é a familia, non? Sí. E neste caso, pues, tamén trata unha dinámica familiar totalmente disfuncional de xente enferma da cabeza. Sí, claro, sí. pero proxectando unha imaxe, non, de cara a galería. Sí, de cara fora como familia idílica. Claro. Sí, a verdade que, bueno, non sei que impresións tedes. A min foi, quizás de todos os que vimos, non foi do que máis gostei. O máis incómodo, pero o máis forte de ver. É difícil, sí. Sí, hai temas incestuosos, moi jodidos. Sí. Bueno, o fillo está obsesionado co seu pai, non? Comeza aí... Sí, insisto, é mellor non explicar demasiado xente, porque, bueno, os filmes eu entendo que máis ou menos quen escoite isto pois xa os vería ou tal, non? Pero as curtas, tal vez esta paga pena. Sí. Dicir que o que eu sei, porque non se estivemos buscando aquí nas redes e era fácil de encontrar todas as curtas e tal, mas Ari Aster ten unha páxina persoal na que ten as curtas todas, non? E entón non sei exactamente como é a páxina, será ariaster.com ou alguna historia destas, o sea que non son difíciles de encontrar. E hai algunha delas que paga bastante a pena. Sí, mesmo en YouTube, en Vimeo estaban case todos. Pois fica isto como recomendación. Está no caso do Johnson e ben a que sería a miña grande recomendación. A min este foi o que máis gostei, máis un nivel formal e mesmo de historia, ainda que, bueno, máis a un nivel formal, non? Sí. Non sei alemán, así que nin idea. Munchausen refírese ao síndrome. Sí, ao síndrome. É un lugar. Un lugar de Alemania. Sí, o barón Munchausen, non? Sí. Claro. Que de aí tiran o nome para o síndrome, non? Bueno, supoño que todo o mundo sabe, este é unha síndrome que trata unha serie de problemas de índole psicolóxico, no cual a persoa que o padece trata ou degrada a saúde dun ser querido para facerse necesaria, ¿no? para ser querido. E esta é a base un pouco da curta. Sí, é unha curta, bueno, é muda. Ten como dúas partes, claro. Sí. É un neno que está a piques de... Bueno, comeza, non? Un rapaz que está a piques de ir para a universidade e bueno, é como afecta a nai, non? Sí. De feito, o gran valor do filme eu creo que claramente a realización, é dicir, aí está cheo de transicións moi rápidas, transicións temporais, boísimas. Sí, a verdade que... Esta que pasa, que empeza a xirar a cámara pola habitación e acaba... E ves os días fechados, do calendario e acaba con ese vermello, non? Que o que... Sí, non, é impresionante. Bueno, comentei que era muda, pero minto, non é muda, non ten diálogos. Pero... Bueno, eles falan, o único que non os escoitas. Pero bueno, hai música. Sí, hai un acompañamento musical e tal. De feito, creo que sí que, así como satiriza ou imita outros xéneros, ¿no? Nas curtas e tal, eu creo que gostei máis deste porque sí que hai moitas referencias ao cinema mudo e
e sí que consigue explicarte unha historia sen diálogos. Os actores están moi ben, principalmente o papel da mãe. Tamén temos unha dinámica familiar problemática. E non sei, para mí xa digo, o personaxe do pai o home sofá, non? Está aí un señor que está aí, pasa un pouco de todo. Sí, nese sentido a riqueza, non? Das relacións entre eles, podes entender, non podes entender o que vai acontecer, non? Porque estamos falando de unha dinámica problemática e patolóxica. Mas sí que entendes que, bueno, pues esta muller non ten amor, non se siente apreciada na familia, a pesar de que non é algo moi evidente, pero ves unha distancia emocional co marido que non ten co fillo, ¿no? Sí, claro, el está piques de verse no vacío absoluto, ¿no? Claro. Sí. Pois para min grandísima recomendación, o sea, unha curta que paga bastante a pena. E vamos a outras, eu creo que aquí comeza un pouco, eu xa comezo a duvidar a todo isto, por decir, Munchausen, eu creo que ten moitos elementos, igual que anterior, todos un pouco, sí. Pero especialmente eu creo que o extraño caso dos Johnson, Munchausen, sí que ten moitos detalles que veremos en Hereditary, que veremos en Midsommar, ¿no? Pasamos a un ano máis tarde, 2014, e entón vamos con Basically, ¿no? Basically que debe ser como o que en Portugal din tipo e os en español se di Osea, ¿no? Que sería como este tipo de coletilla, de frase de tic, ¿no? Lingüístico que teñen pues os pelouros, os pijos de Los Ángeles, ¿no? Entón temos bueno, a mí isto non me impresionou demasiado, pero temos unha rapaza da clase dominante, digamos, que se mete actriz, que odia a súa mãe, que non sei que, bueno, comeza a explicar toda unha serie de bueno, a súa vida, ¿no? Fundamentalmente. Fala rapidísimo. Todo, sí, moi difícil de seguir. Sí, é complicado de seguir, sí, sobre todo nos estamos aquí vendo cosas leyendas en inglés, pero das xeradas automáticamente. O sea, que te ponen o que les parece, que tal, pero bueno. Sí, que quitan todos as palabras máis sonantes. Fuck, ¿no? Fuck y no sé qué, eso te parece unha liña. Pois, no, fundamentalmente eso, ¿no? A vida desta rapaza e como se enfrenta a vida de unha maneira moi superficial e bueno, sí, básicamente eso, ¿no? De un retrato da superficialidade eso, que diste da clase dominante. Sí. Non sei, un pouco máis. Sí, non, quizáis é dos que menos me impactou, a verdade. Sí. Bueno, pues fica aí, eu creo que tamén ten un par de detalles que tamén podes encontrar, para non repetir, bueno, hai en todos prácticamente encontras eso, bueno, eses travelings longos, eses espazos moi fechados, moi abertos, sí, pese a que o que quizáis menos nos impactou e tal, eu penso que está super ben feito. Sí. Depois ese mesmo ano 2014 temos Turtlehead, que é unha especie de sátira do cinema noir, do cinema o detective privado. Sí, detective. Chega a Femme Fatale ali, ¿no? Con caso. Femme Fatale, que di él, que Femme Fatale. Para él, claro. Sí, que ela, vamos, como que está no seu caso e tal, ¿no? E fundamentalmente a gracia aquí é moi parvo o filme, pero, o sea, a curta. Mas a gracia está en que todo o mundo está preocupado polo caso que ele aceptou e el, no entanto, está preocupado pola pérdida da súa masculinidade. Tamén hai un concepto que se repite en varias curtas que son penis, sí. ¿no? Fica aí. A cuestión é, bueno, sen máis, é unha curta con certa gracia, pero ni siquiera me pareceu das máis brillantes, porque querendo satirizar o cine negro tampouco non hai demasiados como que claroscuros, non hai principio así, pero logo como que olvida un pouco tampouco. Sí.
Pero bueno, é gracias a ver como avanza realmente a investigación, ¿no? Están todo el rato detrás de él. Encontramos un tal, encontramos esta evidencia. Déxame paz. Desconecta por completo, como, mira, perfecto todo, pero estou quedándose en pene. Vamos. E chegamos ao último que vimos, 2016, Se la vi. Se la vi que aquí seguimos a narración dun homeless, dun esmoleiro. Sí, que como de Basically, pero dende o punto de vista de... Exacto, sería un Basically do lumpen proletariado, digamos. Sí, aparte este home que comenta, non? Que tivo unha vida, vamos, que traballaba nunha oficina... Sí, pero tal e como prosigue, eu creo que tal e como prosigue a narración dele, non ves que eso do escritorio e tal, creo que inventou, ¿eh? Sí, que crees, non sei, hai ese momento que... Sí, de un perfeito que tamén era que estaba soltando... Sí, como, no, tamén quería ser alcalde, a miña proposta era esto, bueno, No, sobre todo por o momento que di, ¿no? Que pensas que non te pode pasar a ti, ¿no? Eu estaba tamén na cima... Sí, o detalle quizás sexa un pouco o plot final, ¿no? Cando le explica, bueno, os problemas que ten a nivel de saúde e tal... E isto que acaba de explicar aquí é saber que parte é certa e cual é inventada, ¿no? Sí, é a mítica, ¿no? De ritmazo, e de repente pausa e boom, te conta o seu drama o fulano e como, joder. Sí, o ritmo que tamén fala moi rápido e incluso ca música de fondo parece unha canción de rap en algúns momentos. Sí, certo. No, tío, fai moi guai. Sí, a verdade que o autor está bastante ben. Sí, ten unha boa voz. A min, de feito, eu gostei máis deste que de Basically. Parece que tiña máis carga dramática, máis, non sei. Aparte non sei se é un pouquiño máis curta. Igual fai aí que non decaia o ritmo tamén. Pois estas son as curtas. Pensaba que nos levaría máis tempo, ao final... Claro, ao non meterse nas tramas para non desvelar, pois... Claro, que... As curtas, as máis longas, é que se ao final dis cousas, acabas... Dous detalles e xa contaste toda a cosa. Claro, sí. Pero vamos, estamos casi os tres de acordo que os dous mellores son o de... Sí, son dous. Están o de Munchausen e o está no caso da familia Johnson. Sí, son os máis destacables e bueno, e ambos teñen en común, xunto con outros dos que mencionamos aquí, eso, ¿no? A procura do impacto, ¿no? En plan, estás vendo unha cousa e bla, ¿no? E sacudida e bueno, que veremos, pues, por exemplo, Hereditary, ¿no? Falemos de Hereditary, entón. Defensores de Hereditary. Pois, a ver, Hereditary, claro, non deixa de ser un filme de casas encantadas. Tú pensáis? Pero dunha maneira máis que se centra máis eso na dinámica familiar un pouco. E ao final sí que é moito mellor. É dicir, eu probablemente non recordo unha peli de casas encantadas que me flipase tanto como Hereditary. Tamén é unha peli que vai a retorcerte a alma, porque ten cousas durísimas. Sí, a verdade é que é un dramón. Sí, bueno, para situar, estamos no caso de outra familia disfuncional máis. Neste caso o filme xa comeza con un funeral, digamos que morre a boa, a mãe da personaxe que interpreta Toni Collette, non sei o nome da personaxe, pero bueno, claro, a Toni Collette, digamos, está deprimida e tal, sente que, bueno, raro mai, vamos, máis que dicir. Pero que tampouco se levaba moi ben con sí, ela. Claro, afectalle máis porque igual non hai asuntos, o sea, quedan asuntos por resolver, non? Sí, no, e tamén en un momento chega a dicir que como que o ambiente familiar xa está deteriorado, bueno, previamente, e que ela entende que o resto da familia pues como que a culpabiliza a ela, ¿no?
como que ela se sinte responsabilizada polo resto dos membros da familia, ¿no? E, bueno... Sí, o rapaz vese que tampouco... De feito, creo que en algún momento como que preguntanlle se non está triste ou non, ou se non o sinte, e como que sorri, en plan, pois, a verdade que... Bueno, porque ela di que como que chega a dicir como que intentou separar a boa dos seus fillos, o sea, que por recomendación do marido, non sei que historias, porque o marido xa debía ver que a señora estaba que non era moi normal e tal, ¿no? Sí, de feito a filla hai como que está máis apegada, non? A boa e tal. Sí, cando realmente todo o plano do filme o que te leva é que a boa realmente está interesada no neto, ¿vale? Que quen lle corresponde, digamos, encabezar a familia en algún momento, ¿no? Sí, porque para a trama precisan un varón, non? Sí, sí. De feito, a nena chamase Charlie, non? Sí. Que é un nome ambiguo sexualmente, pode ser. E de feito, a boa facía unhas... de punto, non? Os felpudos. Os felpudos con nome dos seus netos, e o felpudo dela é pon Charles. Claro, sí. Podería Charlie ser como un diminutivo de Charlotte ou un nome así, pero claro. Sí, pero eles o que queren é eso, ¿no? O sea, eles, a boa e os seus amiguitos, ¿no? Quen queren é un varón. E de feito, bueno, para seguir un pouco con a sinopse, digamos que esta familia comezan a pasar cousas a cada cual máis, o sea, progresivamente máis desligadas do racional, ¿no? E entón aí descubrimos pues, o pasado da boa, que estaba nun culto, unha especie de culto satánico, de alguma maneira preparando adoradores de Paimon, que é un dos 7 demos do inferno ou algo así. Pues eso. Sí, estaban buscando un corpo onde meter o demo este, non? Que invocaran e tal. Aquí eu, por discrepar un pouco e tal, eu non vexo tanto, creo que un filme típico de casas empatadas, non? Porque ao final a maldición non é propiamente a casa, non? Sino é a saga familiar, non? Sí, pero refírome tamén un pouco en forma dese que hai un momento que, claro, que sí que está moi ben feito, que no fondo aí intentan hacer algún susto, pero é máis hai claustrofobia, non? Inquietude que te... Sí. Como que ves aí algunhas figuras no teito, ves algunhas figuras así ao fondo, non sabes moi ben se o parece ou o que queren que a propia realización creo que insiste moito en facer o paralelo entre as maquetas que construe a personaxe de Toni Collette e a propia casa deles. Sí. De feito, a primeira secuencia antes de entrarmos no funeral e que se nos presente esta familia é unha maqueta, un zoom in dentro dun cuarto dunha maqueta que representa a casa e comeza ali. Sí, entra o pai a despertar o fillo. Sí, como que eles están nese... Como que eles son xoguetes de algo, ¿no? Sí. O sea, eu creo que esta historia está moi ben o xogo ese de realidade ou a maqueta, non? Hai moitos momentos que eso comeza unha escena e ti dubidas se eso é unha maqueta ou... Está moi ben ese xogo. E bueno, eso, eu creo que aquí a realización gran que, non? E por eso estamos tanto, porque sí, a ver, eu non son máis defensor da outra, non? Pero min esta me parece que chega a ter un certo problema en certo punto, non? E é que o sobrenatural. No, bueno, quer dizer, eu xa entendo que vou ver un filme de terror, entendo que pode haber un elemento sobrenatural, ou que a trama pode ser, o enredo pode ser sobrenatural. A min persoalmente non é o terror que máis me impresiona. Claro. Se está ben feito, sí. Mas como ao final estamos nunha sociedade máis laica e máis tal, este recurso sobrenatural como que tens que creer moito no filme, ¿no? Para estar dentro, ¿no? Pero non, a ver, o filme ben, o único que eu creo que de certo momento cando comezan a pasar cousas que non teñen unha explicación lógica, ¿no? É un momento que desliguei, o sea, que desliguei mentalmente,
porque decía, pues que está igual, ¿no? O van morrer todos, o se vai... Sí, de feito, eu teño un asunto aí que digo, bueno, isto pode ser unha incluso trampa para que continue a narración, non? E tal, e penso que é o tema do cuaderno, non? Cando lanzan o lume, que ves que está eso conectado con ela. O sea, en plan, vamos quitar o pai do medio e logo, pois, quere comentarlo o seu marido, non? E tal, e tiran e tal, o cuaderno e prende el lume, bueno, é como se realmente esa forza pode facer o que lle pete, lle dá gana, non hai unhas... Aí digamos que se quita un pouco de que haxa unhas reglas. Sí, eu creo que aquí hai outro tema, ¿no? Que ten en común con Midsommar, que é o da predestinación, ¿no? Digamos, todas as personas están predestinadas previamente ao filme, o sea, previamente a que se desenvolva o enredo do filme, ¿no? E están predestinadas pues, a que lles aconteza o que lles vai a acontecer durante a historia, ¿no? E... hai un paralelismo moi evidente entre Midsommar e Hereditary, que é unha secta que vai a alzar a un... Sí, pero sobre todo na realización, ¿no? Tanto nunha como na outra, que por eso, a ver, no caso de Hereditary é moito máis complexo porque é máis dramático, o sea, que a carga dramática excesiva, non tes un momento cómico, non tes un tal, é como moi desesperante. Pero en xeral as dúas convidan a velas a verse máis veces, ¿no? Porque encontras detalles na propia realización que te explican como se vai desenvolver o film, ¿no? En plan, hai cousas que nun primeiro visionado non as ves e unha vez que xa coñeces a historia reparas. En plan, ainda cando chegaste tú, que estaba como vendo aí partes do tal, vimos o de bueno, antes de cando leva a Charlie, o irmão leva a Charlie á festa, ¿no? Que xa te están dicindo como vai morrer Charlie, ¿sabes? Sí, que pasa o carro polo lado dun poste, a cámara se para xusto e queda no poste, ¿vale? E o poste ten unha marca, ten a marca do Paimon este. Claro, tú ves eso por primeira vez, vino por primeira vez, non entendí nada, o sea, que pensaba que era un elemento casual, ¿no? Total, mas xa coñecendo a historia como se vai desenvolver posteriormente, o sea, vas vendo como te deixa me está explicando os elementos para logo darte na cara. Me está explicando. Entón eso, eu creo que o que ao final que te acaba transmitindo é que eles non teñen ningún tipo de poder sobre a súa vida, que eles están destinados a facer o que van facer, ¿no? Si un segundo visionado podería estar ben, o que pasa que non ten precio o primeiro momento cando eso que comentábamos antes na carátula de peli aparece a rapaza. En principio parece que a historia vai circular ao redor da rapaza, sí. De repente quedas en cabeza. Eu quedei melado, non esperaba para nada. Eu teño que dicir que ese momento é dos momentos máis inspirados que eu vivín e perturbadores, vamos, na miña vida, dentro do cinema de terror, que é espectacular, porque claro, ti en canto, porque non se chega a ver claramente, non? Pero ti ves que a rapaza pegou contra o poste, e non o amosan, non? Así de primeiras, e ti ves a reacción do rapaz, non? Que intenta mirar polo espello retrovisor, pero non é capaz de asumir que eso acaba de acontecer. E claro, hai unha negación de o suceso durante, que son 3-4 minutos, que o rapaz chega a casa, se mete na cama, ves que non pega ollo, e pola mañá escoitas os berros da nai, non? E se tiras algunha dúbida, aí vai Ari Aster e te fai un primeiro plano da cabeza. Cando ti levas 3 minutos desesperado, necesitando dunha resolución, te meten o plano da cabeza coas formigas, que é impresionante. Durísimo. E logo xa conecta coa nai, pois, claro, no dormitorio, chorando desconsolada, quero morrer, que sí, é que esa reacción está a altura do momento que bate contra o poste, é dicir, tamén é moi sobrecolledor. Sí, eu teño que dicir que terrorífico eso. Que a mí me mola mogollón o tema sectas e tal. É o que comentaba outro día, non? A priori debería haber flipado máis con Midsommar, que me molou moitísimo, pero eu penso que aquí onde me gañou, porque a mí o tema espíritus, non? O que decías ti, pues, ten que ser algo que este pues, moi ben, non? Para que non desconecte tal.
Aquí o que me gana é completamente a familia, vamos. Que de feito, máis que eso, creo que máis que un filme de Casas Encantadas, é un drama familiar. O que pasa que é un elemento aí sobrenatural importante, ¿no? que lle dá terror ao asunto. De feito, o propio Ari Aster di que a idea para o filme veu de, bueno, pues, a súa familia debía ter problemas, ¿no? E bueno, pues os pais se enfadarían, estarían discutindo, ¿no? E entón que él tiña a sensación de, o sea, que nunca saían de aí, ¿no? E que estaban malditos, ¿no? E entón o tipo pensou, bueno, e se o facemos literal, ¿no? Unha familia que está verdadeiramente maldita, ¿no? O sea, literalizou un problema que él tiña, ¿no? Cando era pequeno, ¿no? E bueno, a respecto de mencionastes aí, pues, o impacto dramático na personaxe de Toni Collette, cando morre a filla, que se suma, digamos, xa ao luto que tiña pola morte da mãe. E aquí hai unha certa unanimidade, eu matizaría, pero hai unha certa matizaría, porque vamos, estou de acordo, pero parcialmente, sobre a interpretación de Toni Collette, que está, bueno, o sea, é unha personaxe con moita carga dramática e ela está todo o tempo, bueno, mostrando, ¿no? esa ruptura emocional, ¿no? Entregadísima. Sí. Eu digo el matizo non porque non tal, comparando igual con Florence Pugh en Midsommar, eu penso, convenceume máis a interpretación desta rapaza porque había que era emocionalmente transmitía, pero era máis contido, ¿no? Era máis histriónico, sí. Pero bueno, eso eu creo que quizáis un puntiño de máis, é dicir, hai algunhas secuencias que Toni Collette como que tírase demasiado a tolemia. Eu creo que un momento que se pon a gritar e se pon virolla xa de pura non sei, non? E a rapaza de Midsommar eu creo que un pouco por debaixo porque está vendo unhas cousas que non podes quedarte así tan que curiosa esta cultura. Sí, pasa que ela é como incapaz de coller o poder, non? En todo momento de decisión. É unha rapaza super dependente dos demais. Sí, nese sentido, por continuar un pouco con Hereditary, xa entraremos a falar de virtudes de virtudes, pues vamos para de Midsommar, pues en Hereditary eso, habría que destacar bueno, pues eso, o papel principal de Toni Collette, mas tamén o de Charlie, a rapaza sí, que cara máis extraña, que non sei se ten unha síndrome de algo, a rapaza é así, ou algo de maquillaxe se pode ter, pero eu vi fotos dela e sí que ten unha cara un pouco extraña, sí, unha nariz así como moi non sei. Que eu penso que igual por esta ambigüidade de digamos, o culto que envolve a familia, querer un fillo, eu non sei, colleron precisamente unha rapaza con rasgos así andróxinos, ¿no? Por xerar este tipo de, bueno, de ambigüidade, ¿no? O sea, a rapaza está genial, pero eu quedo co fillo. Co fillo. O fillo me parece que está impresionante, ¿no? De feito, hai un momento que me parece super triste, que xa morreu a irmá e tal. El chega a casa pola noite, que está aí no carro, non? Ali, sí, el pasa un ratiño aí diante da porta porque non é capaz de entrar. Sí. Me parece, joder, me da unha pena, pero sí. Ten que pensarlo, claro, porque el estará cheo de culpa, pero por outra parte tamén está cheo de rencor, porque como logo di Janai, que en plan que ela non quería ir á festa e ti obligaste. Te forzaste. Claro, sí. Sí, ele é moi, se ve que é un tío débil tamén, non? Así non toma decisións tampouco, non? De feito, bótallo en cara, nai, non? Estás aí que non sabes nin tes que dicir algo, o sea, tes que tirar por algún lado. Ele está, bueno, pues nese rollo chumeta cos colegas, queda ya como algo de ansiedade, non? Que será eso, que de repente di que non pode respirar e comeza a hiperventilar. Sí, un rapaz introvertido tal, e que se siente responsabilizado, ¿no? Con la mãe
da morte da filla, e aparte, bueno, é dicir, el tamén se sinte culpable porque ao final foi el que non levou no carro e tal. Pois temos unha personaxe, bueno, que está ali, pero que adopta un rol moi pasivo, moi secundario e fundamentalmente preocupado polo mantenimento da unidade familiar, que o pai está ali en plan, outra vez, ¿no? Como decían eso no vídeo de todos los resumos y nomás, vaya fin de semana de mierda. Sí, mola no vídeo ese cando prende el lume, ¿no? Y que la fuerza te acompañe. Pero bueno, un alivio, ¿eh? Sí, pero mejor así, Sí. Pues nada, y este básicamente, digamos, a dinámica familiar que hai. Sí, logo hai unha persoaxe que a señora esta que suponse que xa ela forma parte dun plan da avoa ou da secta da avoa para captala, para ensinarlle o espiritismo e ensinarlle digamos que poda ela, a prota Toni, que facer unha sesión espiritista para que na casa entren xa cousas chungas. Sí, básicamente que de feito durante todo o filme tamén se suxire eso, ¿no? Que a pesar, por exemplo, da morte da avoa, a avoa continúa presente ali. De feito, ela chega a ver a avoa, o sea, a mãe dela, claro, nun cuarto, ollando para ela. Sí. En plan, bueno, pues esta muller morreu, esa muller sigue aí, esa influencia desa muller continúa. Sí, claro, que tamén ao inicio da peli xa comentan, chaman ao marido do cemiterio e dinlle que profanaron a tumba. Pois bueno, comentar tamén que joder, mira que hai escenas en filmes, non? Así, no, que fan a Ouija. Sí. Pero co sinseliño que aquí, non? Cando vai a casa da vella esta están co vasiño ali e tal, joder, é mínimo, non? Pero cando se move o vaso, hostia, sí. A mí deme un... Sí, por toda a atmósfera que está moi ben crear. Mira que é un elemento super... Sí, o máis básico de todos. Sí, eu creo que aquí máis fora do clima final e tal, aquí máis o terror está en eso, nas relacións entre eles. Porque, bueno, ao final sí que hai... A mí teño un problema con o final do filme. E é que me parece que hai un non séquito seguido, o sea, non segue, ¿no? Pasan cousas que, eso, bueno, que comentábamos antes, ¿no? Que es, bueno, cales son as normas deste mundo, ¿no? O sea, deste mundo, non deste no que estamos nós, sino no que está o filme. Por que eso pasa? Sabes, non sei, cando tú sabes que non sei, que igual é un mérito, eu non acabei de ver, pero igual é un mérito, non saber a que te podes enfrentar posteriormente. Pero non sei, que ao final dá a sensación de que podía acontecer calquer cousa, sí, ao final eu creo que centrense un pouco xa no tema ese fantasma, xa vale todo, están tamén está moi ben feito porque dá moi mal rollo o tema eso, cando ve a nai flotando, clavándose, terrible, o sea, clavándose os coitelos aí intermitentemente. Sí, é impresionante, vale. E os outros corpos decapitados, ali postrados e tal. Sí. Non sei se queredes comentar máis rollos de Hereditary. Eu podría comentar un pouquiño igual sobre Toni Collette, que eu adoro a esta actriz. Foi moitísimo últimamente, non? Foi sobre todo que me chamou, aparte das boas críticas que tiña o filme, non? Que a poñían como o filme de terror da década, bueno, o típico, non? Sí. Chamoume que a protagonista fora esta muller. Eu a primeira vez que a vi, porque eu sei que o petou con a peli da boda de Muriel, non sei se sei, non estou seguro de... Non recordo se a vi. Eu penso que primeiro recordo que teño dela é que era a nai do neno do Sexto Sentido, que tamén fai un papelón aí impresionante. E logo así, pois, outros filmes, non? Que me mola, por exemplo, a nai tamén de Pequena Miss Sunshine. Película, a mí me encanta. Sí, logo ten As Horas, non sei se a bichedes,
do director de Billy Elliot, de Stephen Daldry. Bueno, pois son 3 historias paralelas, non? Na vida de 3 mulleres, non? Unha é Virginia Woolf, que escribe un libro, Mrs. Dalloway. Anos salto xeracional está Julianne Moore, que lee o libro, non? Que se replantexa toda a súa vida e tal, fai amizade con a viciña, non? Que é Toni Collette, que, bueno, fai un papel impresionante. E logo está na actualidade Meryl Streep, que está bisexual, está coidando a un examante da súa xuventude, que é Harris, que, bueno, ten sida e tal. Bueno, o filme é unha absoluta obra mestra, o sea, recomendo, pero encarecidamente. Aí está brutal, non? E logo unha serie, xa, que me molou moitísimo, é United States of Tara, onde ela, bueno, é construída unha familia, ¿no? De eso vai. Ela ten personalidade múltiple. Entón, eu vin a primeira tempada nada máis, a ver se agora retomo. E bueno, ten como 3 ou 4 personalidades, non? E a verdade é que en todas está brutal. Sí, ela, de feito, creo que ela fixo como unha especie de excepción con Hereditary, porque ela non quería interpretar, non quería aparecer en filmes de terror e tal, mas que gostou tanto do guión que dixo, non sei. Parte, bueno, dalle claro, que é ela o filme, vamos. Sí, aquí o vou dar todo, claro. Que depois sí que aparecería en outro filme de terror que foi recomendado aquí, Velvet Buzzard. É verdade, sí, é verdade, sí, o vi recentemente, ademais. Pois hai que decir que, bueno, que este filme xerou, bueno, pues, unha certa controversia positiva, no sentido de a crítica ficou bastante sorprendida co filme, tivo bastante éxito, é un filme relativamente coñecido, bueno. E mesmo tiña por aquí anotado que foi louvado así por xente, bueno, de certo recoñecemento pues, do mundo do cinema, non? Eu teño aquí unha nota da opinión de Michael Scorsese. Case nada. Sí. Que bueno, Martin Scorsese basicamente preguntáronlle especificamente polo filme nunha, bueno, unha típica convención que fan tal de cinema, vai falar tal director e non sei que, non? Pois di é un filme notable, non? Digamos, un cuadramento extraordinario, novamente, ¿no? Hai un corte, un movimento de cámara cando ela se levanta, cando Toni Collette se levanta e como que a cámara acompaña, ¿no? Un cuadramento extraordinario, ¿no? Sobre o filme inteiro, ¿no? Eu intento existir ás veces filmes, ¿no? Pero é moi difícil encontrar tempo e cando encontras algo que destaca é increíble, ¿no? E iso foi Hereditary. Fiquei realmente electrificado con a dinámica que ves e que se expresa en cada escena, ¿no? Agora a historia esqueci un pouco, desculpa. O que non esqueci foi a familia, os 3. Iso é importante en termos de ese cineasta, ¿no? E eses actores, eles son sorprendentes. Toni Collette, quero dicir, ela é e bueno, estou facendo así, non se ve no tal, mas como que balanza a cabeza, ¿no? En plan, Toni Collette, ¿no? Que maravilla, ¿no? Pues esta é, digamos, a opinión de Martin Scorsese. Pero bueno, ela na súa vida debe, así, lonxe dos focos e tal, debe de ser así moi tranquila, porque Lin que, bueno, é vegetariana, fai yoga, gosta de ir a India por rollo espiritual, non? E tal, cousa que, en fin, New Age. Sí. E bueno, tamén canta, non? Ten aí un grupo e tal. Pero sí, vamos, toda esa tranquilidade penso que queda aparte cando se pon a traballar. Aí está o traballo, ¿no? Do toro, da actriz. Sí. Cando botas ya bronca ao fillo aí na mesa piece of shit. Que vamos, sempre. Eu, vamos, aquí reivindico Toni Collette porque non se fala moito tampouco, non? Non. Pese a que si é recoñecida e tal, non ves que
que este aí en boca da xente, non? Con falar de actrices e tal, vamos, reivindico absolutamente. Pero creo que cada vez máis porque eso, que últimamente que fai moitas cousas. Pois eu, a ver, lamento ter que cortar agora, pero chega o momento de irmos protestar. Xa son, eso. Sí, van ser as 8 agora. Aquí, vamos, neste universo de grabación do tal, chega o momento de facer unha pequena pausa, volvemos con os últimos detalles de Hereditary e pasamos a Midsommar. Veña, vamos a protestar. Bom, volvemos do campo da leña depois de asistir a esta concentración por o Día do Orgullo LGTBI e, bueno, bastante agradable comprobar que hai xuventude, ¿no? Sobre todo, ¿no? Sí, principalmente. Sí. A ver si efectivamente as novas xeracións pues, van abandonando vellos preconceitos e non se adiren a outras cousas que tamén están emerxentes e que dan noxo. Seguimos con Hereditary bueno, concluindo, digamos, a parte de que falamos máis detalladamente de Hereditary que bueno, pouco máis que comentar, digamos que non falamos das influencias recoñecidas do filme, que neste caso Ari Aster destacou a Polanski y que tal vez sí, sobre todo Rosemary Baby y tal, que también hay, bueno, esa atmósfera, ¿no? Y esa dinámica familiar, prefamiliar casi, porque, claro, ela ainda non ten moito fillo, pero digamos que a estrutura, digamos, leva ao mesmo ponto. E non sei se queres comentar máis de Hereditary, se hai algún detalle que vos ficou aí parecidos, algún filme con que vexades algún tipo de relación para além de Polanski. Bueno, comentaba off the record e tal que lera por aí, en realidad é que lle vexo certa familiaridade, certo parentesco con Babadook, con o filme de Jennifer Kane que bueno, que tamén trata unha dinámica familiar fodida, vamos, e que tamén, bueno, pues eso, decir, ten puntos en común, tamén se apóyase bastante na interpretación da protagonista e si ten esa atmósfera, non? No que algo está a piques de acontecer ou hai un increscendo aí de esa ambigüidade que no caso, o sea, eu creo que no Babadook sí que se mantén de principio a fin e que tal vez en Hereditary non, chega a certo punto que sabes que hai algo efectivamente sobrenatural que ameaza a familia, non? E que en Babadook pues, fica un pouco máis aberto, non? Sí.
Pois, se non hai máis que comentar sobre Hereditary, pasamos ao segundo filme de Ari Aster. Creo que foi 2 anos depois, non? O ano seguinte. O ano seguinte. Sí. Isto ten unha explicación. Parece ser que Ari Aster tiña un monte de guións, super prolífico a hora de escribir, e entón como que os responsables de A24, a produtora e tal, fliparon, ¿no? por los guións que tiña e tal. Entón, pues, digamos que as dúas primeiras producións para Retelo e tal foron estas dúas, pero ten moitas, o sea, ten moitos outros traballos, ¿no? Pois que siga. Sí. Aí agora tomouse uns cuantos anos máis para contar aí o diñeiro, pero sí, a verdade que bueno, filme, por facer unha breve sinopse, temos a protagonista femenina que bueno, que está atrapada nunha relación con un namorado emocionalmente distante e que tamén pues, recibe un impacto emocional moi duro coa morte dos seus familiares, ¿no? E un pouco por acaso, non por acaso, mas incidentalmente acaba nunha excursión co namorado e cos amigos do namorado, que van a unha vila sueca, bueno, unha aldea, ¿no? A rexión de Arga, na cual pues, eles teñen certo interese porque hai dous deles que estudan antropoloxía e entón van ali un pouco a facer etnografía e, bueno, e hai algún que vai porque hai suecas, ¿no? Entón, espírito Alfredo Landa e ela pues acaba ali no medio e pues aí pasan cousas, ¿no? Esa sería a historia, ¿no? Aí o culto, bueno, é unha comunidade rural que ten un culto pagano que bueno, que tamén ten unha xenda oculta, ¿no? Para os visitantes e que se nos vai desvelando pouco a pouco. Bom, que a verdade é que o culto os visitantes mostranllo clarísimamente, non? Sí. Se quedan cortos para nada. Claro, tiña unha dúbida que, claro, din que van a un festival que se celebra cada 90 anos e tal, pero polo que dá a entender todos os anos, sempre que alguén cumple, creo que era os 70, ¿no? Tíranse por aí. Sí, eso quizás sexa, digamos, o punto máis cuestionable deste filme. Claro, das reiñas do Maio tamén é como que eran todos os anos, non? Sí, eu non sei se que hai partes do festival, o sea, se o festival en sí se celebra cada 90 anos ou se hai aspectos incluídos nese festival que son anuais. Ou era un invento do colega que os levou ali. Claro, non sei, é que a min quedoume esa dúbida. Todos os sitios penso que hai unha montaxe máis longa, ¿no? O que inicialmente eran 4 horas de montaxe. Non sei se aí explicarían algo máis do asunto, pero sí, a mí aí bailaronme un pouco as cifras. Sí, quizás sexa aí o momento máis onde o filme avala un pouco. Por lo demais, habría que ver ese uncut, ¿no? O tal, de feito, hai a versión de Hereditary tamén era máis longa, mas foi recortada, tamén lle cortaron unha hora, así, que eran diálogos, fundamentalmente. Que, bueno, pues a ver, eu pensaba que Midsommar podía ser tal vez, non sei, alguna morte, porque hai moitas mortes fora de plano, entón que, bueno, pues que fosen un pouco máis explícitos, ¿no? Respecto das mortes, pero non sei se vai máis tamén no mesmo estilo, que non acrescenta demasiado ao enredo. Entón, bueno, a mí Midsommar sí moloume, a pesar teño un par de comentarios, pero o que xa vos criticar así un pouco máis, que sí que digamos que para min chega ao clímax da peli, non o clímax, sino que o puntal de violencia cando lánzanse os vellos, sí, claro, e logo como que xa vai como descendente, é dicir, se pos eso, bueno, non sei, non é ao principio, pero se pos eso nun determinado punto da peli, pois como
que sería mellor, dende o meu punto de vista, que pisar o acelerador, non? Sí, que fose aí algo máis. Logo é como xa non me pode ensinar nada máis horrible. A mí nesa escena hai algo que me sorprendeu moitísimo, non? Que é a reacción dos protagonistas, non? Sí. Porque ves que hai outra parella ali que fica horrorizada Os de ingleses, que carallo foi isto, ten unha reacción normal, e ves que se queren liscar de ali por patas, non? Eso sí, pero claro, logo costoume un pouco entrar aos personaxes porque, bueno, a reacción que teñen é completamente opuesta que tería eu, que estaría pues, correndo bosque adentro, ¿no? Sí, sí. Hai dúas cuestións tamén, ¿no? Que hai unha historia de rivalidade entre dous deles por ver quen se queda para facer a tese, ¿no? ¿No? E entón, quer dizer, eles teñen un interese evidente en ficar ali que non ten a protagonista. Quer dizer, a protagonista tamén ve a historia e tamén quere marchar. Pasa que está presa emocionalmente do namorado. Pasa que, pese a ter ese interese, non? Pero que acaban de contemplar é algo... Joder, que non ves todos os días, non? Ainda que sepas así de cultos e de... non sei... Sobresaliente cum laude, eso, se faz un... Xa. Claro, aparte non sospeitaron a ver esas cousas tan tremendas que non estivese documentado antes, que non se soubese destas cousas tan peculiares. Pero bueno, analizando os personaxes, non? Si que os amigos do mozo da prota son o peor, non? Sabes que ao principio do filme están en plan, pasa desa tía... A ver, hai que os fans de Midsommar son eu. Pois eu creo que hai por facer unha comparación con Hereditary, sí que hai un ponto fraco máis evidente, pero quizás porque é máis necesario tamén en Midsommar, ¿no? Que mentes que en Hereditary todos os personaxes máis ou menos, ¿no? Están plenamente desenvolvidos e sabes claramente cales son as súas motivacións, mesmo do pai que está semi-ausente e tal, pues, bueno, normal, que eso tamén igual me ponía un pouco un disqueto segundo plano. Aquí eu creo que sí que hai ela sí que está moi caracterizada e bueno, vive os seus traumas, os seus dramas, as súas incertezas e tal. Mas, por exemplo, o namorado, os amigos do namorado, non. O namorado, os amigos do namorado son personaxes algo máis planos, non sei, o amigo que quere ligar con suecas está aí para un alivio cómico que, por exemplo, Hereditary non ten. Hereditary non ten alivio cómico, e aquí sí existe ese amigo que parece sacado de que sei, American Pie ou tal, ¿no? Sí, están salidísimos todos. Depois eso sí, son idiotas, quer dizer, comeza con isto, a dramática morte da irmá protagonista e dos pais, ¿no? Sí. Bueno, comeza devastador, pero o Ari Aster deixándote claro que... E ela reclamando a atención do namorado e os amigos en plan, esa loca del coño, non sei que tal, non lle falas. Pero o namorado chega un momento en que diste, si tiñas a posibilidade de pasar dela, porque el chega a dicir, claro, pero non a podo deixar agora, non? Porque coa movida que ten en riba, non? Sería, non sei, sería mala persona se a deixar agora. É moi extraño. Bueno, porque se quere ir de ferias cos amigos, Claro, pero está en esa loita, non? De os meus amigos ou a miña relación, non? Cando sucede a movida esta traumática para ela, non? Horrible. Joder, xa come con papas, vamos, é que xa chega un punto en que, de feito, hai un plano que está el como consolando, ¿no? Pero a ten en riba, pero el ten a mirada perdida, sí, ¿no? Está en outro sitio. Agora sí que xa non hai volta atrás. Por outra banda, ela tamén síntese culpable porque non quere facerlle cargar o mozo con todo eso que ten. Eu creo, non sei, eu dubido, o sea, ela é emocionalmente dependente do mozo, pero non é cega. Sí, eu creo que ela no fondo sí que ten un certo resentimento a respeito do namorado, porque o namorado dille basicamente que pase da familia antes da familia morrer, cando ela sí que está vendo unha ameaza aí. Entón eu creo que ela se conta tamén de que el xa tiña máis que planeado a viaxe, non, e tal, aunque ainda que logo a conviden e tal. Sí.
Bueno, eu entendí que a convida pensando que vai dicir que non. Sí. Ela, ¿no? Un pouco, vente se queres. Tiña pensado dicircho, si esa... Oxe mesmo, sí. Claro, logo vai cos amigos, non? Non vos molestará que... No. Acaban de pola podre. Claro. Sí, no, quero dicir, a ver, en ese sentido, os amigos e mesmo o namorado, eso, son como máis caricaturescos. Pero creo que xa é propositado. Creo que non necesitas envolverte a... Caricaturescos ou uns universitarios normais que están un pouco máis a outras cousas. Non sei. De feito, bueno, hai unha certa referencia a outro filme, ¿no? No cual fai prácticamente parodia, non sei se lembrades cando morre o simpático, ¿no? O, bueno, este que fai piadas e que quere foder coas suecas e non sei que, ¿no? Que o vesten de espantallo, ¿no? Como no Mago de Oz, o que lle falta o espantallo? Cerebro. Non sei, quero dicir, eu creo que non precisa desenvolver, entón a mí non me molestou eso. Sí que me molestou algo máis, igual algún tipo de incoherencia a nivel de, bueno, isto cando pasa, cada 90 anos, cada ano, sabes, claro. Era como un pouco máis laxo. Pero bueno, de todos modos temos algo, eu creo que non sei se o vedes vos, pero eu creo que Ari Aster xoga cos expectativas do filme anterior, ¿no? Cando comeza é fundamentalmente tú pensas que vas ver outro Hereditario. É o mesmo caso. E tamén que la chorando e bla bla, ¿no? E pois non, e pois te dá a volta completamente, literalmente, o sea, hai un plano que dá a volta e ves o carro do revés, ¿no? E que eso, aí ves que está Ari Aster aí sorrindo, ¿no? Terror elevado. E que fundamentalmente te vai dar ao anverso da civilización da que proveñen, da cultura da que proveñen, pasan pues eso, dos planos fríos, oscuros, claustrofóbicos, tal, no occidente, a planos superabertos, luminosos, máxima luminosidade, viaxamos ao contrario do que viñamos, ¿no? Sí, non sei se comentaste de xa que, bueno, é todo a plena luz do día, todo o filme. Que ademais din que, por certo, son as 9 agora mesmo e é de día, como na rexión de Arga, o sea que estamos igual, con esto do desfase horario estamos pirados os galegos porque nos pasa igual que a eles, non temos, bueno, temos noite pero comeza tarde, non? E iso comentan cando se drogan, cando entran, antes de entrar ou xusto cando entran e les dan máis infusións, non? Sí. O chupiño de benvida. Que, por certo, grande secuencia a da má viaxe, ¿no? Da protagonista con estas drogas, ¿no? Porque é fundamentalmente eso, o sea, grabado de tal maneira que tú percebes, ¿no? Pero que depois ao longo do filme xogan cos mesmos detalles, ¿no? Que cando ela está drogada, ¿no? Sobre todo cando deforman os tamaños das cousas, e hai momentos en que as flores se moven, en que a comida muda de tamaño, en que tal, ¿no? É como a suxerirte que están, bueno, están fora da realidade, ¿no? Están fora de tal. Non sei, eso podo falar ben desto, o sea, non sei que vedes vos aí máis, Non, esa é unha peli, se te digo, é moi... Eso tamén crea un ambiente de... Pero que pretenden que está a suceder hasta que te das conta que eso, o colega que creo que como unha especie de emisario da secta que vai a... Sí, claro, ademais captar dá a entender que os seus pais morreran na ceremonia, sí. Bueno, porque sabemos do final, ¿no? Que os seus pais morreran nesa mesma ceremonia, ¿no? Co cual non pode ser 90 anos antes, non ten que ser... Claro, sí. E claro, ¿no? O sea, básicamente mataron os pais e quedaron con él. A historia, ¿no? Claro, ele está moi listo aí, non? Porque mentres todos pasan da prota, el pois mostrase moi amable, non? Reparan certos detalles e tal, e digamos que así un lavado de cerebro. Sobre todo porque non é, creo que non é impositivo, non? En plan,
a relación co mozo é unidireccional, no? Fan o que o namorado quere que fan en todo momento, e no entanto el suxire, sabes, escoita, hai momento que incluso lle chega a preguntar en plan, bueno, estás seguro de que estás ben co teu namorado, non? E aí, o teu namorado é un porco, non? Deixa e tal, non? Sino que digamos que convida a ela a facer esa reflexión e esa mudanza, non? Que de feito logo o mozo esquece o aniversario dela, ten ese momento, non, improvisado, co boliño, non? Incapaz de prenderlle lume ao pasteliño, non? Bueno, sí. Pobre. E, bueno, que destacar aquí? Pues eso, que comentábamos, plan, la diferencia de Hereditary, son planos moi abertos, moi luminosos, moi coloristas, de alguma maneira un pouco atípicos no cinema de terror, ainda que hai precedentes moi claros, ¿no? Como por exemplo The Wicker Man, coa que moitas veces se comparou e que probablemente sexa unha inspiración directa. The Wicker Man a boa, non a de Nicolas Cage, onde por certo tamén hai alguén con pele de urso e tal, o sea que se veo as dúas ariastas. E con, que sei, Quen pode matar un niño, que tamén é un terror diurno, sí. Texas Chainsaw Massacre, fundamentalmente diurno, ainda que hai alguna parte pola noite, pero que normalmente o terror refúxese no escuro, no que non se ve, pero que non se ve no plano. O Maíz tamén, non? Ten aí momentos diurnos de persecucións que tal. Sí, e se vedes de algún modo todos esos filmes diurnos falan do mesmo, o sea, ao final hai unha viaxe na que, bueno, os visitantes son asediados, son masacrados, ¿no? E eso, bueno, aí está o tema, ¿no? O tema da viaxe, o traslado a un entorno diferente, rural, ¿no? E a incapacidade dos urbanitas de, bueno, pues de integrarse, ¿no? Nun estilo de vida diferente e non tal. Bueno, e como van captando a ela, non? Que ela ata que ve o seu mozo jodendo con un ali non rompe definitivamente, non? Se les está adherindo pouco a pouco durante todo o filme a comunidade, a pesar do impacto que supón ver o sacrificio, non? Dos, bueno, hai un momento no que se sacrifican dos vellos, dos idosos, non? E a pesar deso, precisamente a comprensión de pele do lugareño que engana, ¿no? Para ir ali e tal, o feito de que, bueno, ela non vai abandonar esa comuna sen o outro, fai como que ela comece a colaborar tamén coa comunidade local, ¿no? No sentido, pues, cociña con o resto das mulleres, vai... Que esa comunidade da roupa, ¿no? Digamos que acepta... Dalle o apoio emocional que lle falta. Digamos que tamén logo, pues, a coronan como raíña do festival, non? Digamos que vanlle alimentando así o ego, non? Que tiña bastante tocado. Pero creo que sobre todo aí, e hai a escena máis famosa, aparece no tráiler e tal, que sobre todo que comparten a dor delas, ¿no? Sinten con ela cando están todas a vez co llanto con elas. Tú ves o contraste aí entre a distancia emocional que ten co resto dos seus compañeros de viaxe e bueno, esa disolución no colectivo, ¿no? Xa hai un momento similar, no, cando se lanza o vello queda ali malferido, non? Claro, en ese momento non comprendín que facía a xente, non? Que se poñen ali a laiar e tal, ata que, bueno, rematan co seu sufrimento así, bueno, pues, reventándose a cabeza. nun plano de claramente, sí. inesquecible. Sí. Claro, aí non me quedara que era como unha especie de comunión de dor e sentimentos e tal, non? E logo, si, na escena final coa rapaza, si, queda super claro. Tamén temos unha referencia ao horizonte final. Aí Ben Harrison cando aparece nun
graneiro, nunha casa de madeira, un dos rapaces colgados por fíos, por moitos fíos, así que sei que ten un nome, un sacrificio vikingo que existe e tal. A guía de sangue. Sí, como é así. Aparece tamén un capítulo de Dexter, de Aníbal. Si, además lle sacan os pulmóns por as costas, non? Sí. E bueno, que intuín vendo o filme que está vivo. Sí, porque é suposto que porque non te arrancan os pulmóns están aí, entón tú sigues respirando, non sei se non te dá un ataque de corazón antes ou unha historia deste, ¿sí? Claro, o sea que é un método de tortura con hacha rompen as costeras por detrás e sacan os pulmóns e os pasan por enriba dos teus ombros. Hai que dicir que estamos falando de esto estamos falando realmente dos 2 ou 3 momentos gore que ten o filme, que non ten máis, e que son, eu creo que causan un mogollón de impacto precisamente porque o filme non é un filme gore. O sea, é un filme que non te esperas. O sea, en realidade cando pasan os dos vellos dices, hostia, ¿qué? E isto? Depois cando pasan os resto das cousas, como xa visto anterior, máis ou menos pensas que alguna outra cousa pode pasar, ¿no? Sí, porque era que dicías ti, as mortes están fora de... A maioría das son, aparecen os cadáveres e tal, non? Sí, tamén ten o xogo de que, bueno, ti montas na túa cabeza a ver o que pasou, o maior horror. Sí, non sei, a min eso pareceume brillante. Mais eu estaba na sala de cinema e a xente estaba sobrecollida co tema eso, de utilizar o gore, pero utilizalo non como un elemento de exploración, sino como eso. Quero xerar un impacto emocional. Creo que esta xente se dé conta realmente de que están en perigo e meto gore, non sei que máis hai destacar desto. Xa de feito escribira en Mal de Ollo e tal hai un ano, non sei cando saiu o filme, e bueno, son eses elementos máis ou menos que comento aquí, os que eu vin, e o feito, bueno, tamén por ter algo en común con Hereditary, que ten varias cousas, ¿no? O feito que falábamos antes da predestinación, van directos ao matadoiro, vamos. Sí, e ao final os protagonistas son coronados. O realizador está deixando elementos para que tú te des, bueno, nun primeiro visionado non os ves, pero explícache a historia. De feito hai un tapiz, ¿vale? Que eu penso que é a entrada, que é a intro do filme. Hai un tapiz no cual explica todo o filme. Está representado con figuras e tal, todo o que vai acontecer, sí. Incluída a morte da familia dela. O sea que, básicamente, outra vez, unhas personaxes que están predestinadas a un desenlace tráxico. Tráxico para todos, excepto tal vez para a protagonista, a pesar de que tampouco é consolador, ¿no? No sentido de que, bueno, ela ao final acaba abrazando a comunidade como a súa familia, a súa nova familia, mas a costa de perder a súa identidade. Ao final ela pasa a ser unha peza máis, ¿no? Desa comunidade rural, idílica, ¿no? E tal. Sí, por fin atopa unha familia, digamos, ¿no? Un sitio onde é respetada ou valorada. Sí. Máis cousas en común, a familia. Aquí hai dunha maneira un pouco máis indirecta, pero presente no inicio e no fin, está o feito da superación da traxedia persoal, da perda da familia e tal, e digamos o proceso de superar ese trauma e abrazar unha nova familia, ¿no? E abrazar un novo tal. Que máis? Bueno, o propio filme en sí, de feito Ari Aster comentou que o filme foi escrito a raíz dunha ruptura sentimental que el tivo, ¿no? E o feito da relación de parella é digamos o mecanismo sintoma da mudanza nela e non dela, ¿no? El sigue no seu rollo e tal, e de feito non sei se incluso hai unha certa crítica, unha certa visión sarcástica da masculinidade, ¿no?
o tipo non dubida en entregarse á ceremonia de desvirgamento dunha local e tal, pero realmente el non o disfruta, porque ao final é toda a comunidade que o empurra a facer sexo, ¿no? con esta muller. E é como que se sinte forzado, como non é o protagonista, non é o... ¿sabes? E el, cando acaba, está como espantado, sí, ¿no? Sí, como, é a única vez que ves a esta persoa realmente preocupada por por lo que está acontecendo, ¿no? Por volta. Es como que sentiuse sucio. Sí. Para isto, sí. Que é un momento tamén, non? Que para conquistalo a él tamén hai unha... Sí, aí non se di, pero creo que son pentellos e sangue menstrual, ¿no? Que lle botan, ¿no? Sí, aparece un peliño ali na súa comida, ¿no? E ten que botar. E todas as copas teñen unha bebida que debe ser limonada, toda amarela, e a dele é vermella. Sí. Sí, a vermellada. Bueno, que de feito non o din, pero sí que o din. Hai un momento en que fan un traveling, pasan por diante dun tapiz onde se ve todo o proceso. Sí. Onde se ve o que fan, ¿no? E... hostia, non sei, que... hai que se chaman easter eggs destes, ¿no? O sea, pero easter eggs do propio filme, o sea... Comentabas que se forma un rostro tamén na... Sí, así como nas árbores. Sí. Así como en Hereditary está a presencia da boa morta, ¿no? Como a da boa morta e depois do séquito dela, da xente que tiña por volta, ¿no? Aparecen en segundo plano, como dicindo, están presentes a pesar de non, pues, físicamente tal vez non estar aí ou tal, ¿no? Aquí xogan tamén co mesmo, sendo unha historia menos sobrenatural, o sobrenatural tampouco non é algo determinante, ¿no? Pero, por exemplo, eso, cando ten está drogada e está alucinando e tal, chega a ver a súa irmá no espello, ¿no? Coa máscara esta de gas, como se sucedeu. E cando ela é conducida, cando ela xa é coronada a raíña da festa ou por volta dai, hai un momento en que a trasladan como nunha especie de alto, ¿no? de plataformas cargada por xente, ¿no? Que no fondo hai unha fraga. Isto, bueno, tes que parar o fotograma, o sea, os fotogramas deben ser poucos, ¿no? Pois dura segundos, ¿no? E na follaxe, ¿no? do tal, ves a cara feito coas follas e as ramas e tal, a cara da irmá con a máscara de tal, como suxerindo que, bueno, que toda esa vila está trasladando o trauma da morte da irmá a unha vida nova, ¿no? Como raíña. Ven antes a captura do momento, pero durante o filme non o ves. Nada. Durante o filme sí que ves outras cousas, pero que non reparas nelas, ¿no? En plan, pois, cando ela está na súa casa e está tendo, bueno, pues este problema, ¿no? Que sospeita que a irmá vai cometer unha locura, que non sei que hai cando xa morreu, non sei exactamente cal é o momento, pero ten un cuadro que polo que se ve un cuadro relativamente famoso e tal, basado no folclore sueco. Sí, un oso. Sí, hai unha nena con unha coroa dando un bico un urso. Bueno, eso é o final un pouco, ¿no? do filme. E que todo, incluso cando ele está esperando para participar nesto, ¿no? No sexo, ¿no? con outra muller, está sentado nunha sala na cual hai un urso ardendo. O sea, durante todo o filme Ari Aster está dando spoilers, ¿no? O único que non tes a capacidade, como non coñeces a historia, de prevelos ou de entender que eso ten un significado global, ¿no? na historia. Non sei, me parece moi... Sí, é moi guai cando te están paseando pola cara a resolución ou como van a ir os acontecementos e ti estás tan atrapado pola trama que entras absolutamente o show, ¿no? Eso é genial. E bueno, fundamentalmente eso xa debe ser unha marca xa de autor, o que fai coa comedia de 4 horas pero vendo as curtas hoxe, a ver pode ser igual vai ser alguén falando a cámara durante as 4 horas e bueno, filmes cos que pode estar emparentado e tal,
Aquí xa falamos do terror diurno, pues, no caso de Quen pode matar un niño, no caso de Texas Chainsaw Massacre, que ademais está homenaxeada directamente porque hai alguén que viste unha pel o coiro de outra persoa, ¿no? The Wicker Man moi claramente, pero máis, ¿no? Bueno, que falábamos do Mago de Oz, hai como que tamén é unha viaxe, ¿no? Sí. A través da viaxe, pues, que se transforma, ¿no? A personaxe e tal. Eu lin por aí, pero non lle vexo moita historia, como Lords of Salem de Rob Zombie. Quizás, bueno, a nivel de dirección, pero tampouco grande filme, A mí Rob Zombie non gosto e Lords of Salem están bastante ben. Que máis? Hai un filme, a ver, é outra historia, pero bueno, a estrutura é moi parecida, que se chama The Ritual, dai 3-4 anos. Non a vin. Non a vin, pero a teño marcada aí para ver. Está en Netflix, creo. En lista de seguimento. Xa lin que está, ¿no? Ten bastante guapo. Sí, no, está, a ver, que decir, prefiro Midsommar e tal, ¿no? Pero non está mal, o filme. Ten moitos elementos en común. De feito, hai un trauma inicial, que é a morte dun grupo de amigos, pois hai un deles que morre. E entón eles querían facer bueno, estaban discutindo se ir a Suecia ou ir a praia non sei onde, ¿no? E entón o que morre quería ir a Suecia, ¿no? Entón os amigos decían, pues, un homenaxe, ¿no? A morte deste amigo, pues vamos ali onde quería él e deixamos as tinfas por ali. Unha especie de descent con maromos. Sí, pues son homes. E claro, un deles, o que será protagonista, o que terá o papel principal, arrastra o trauma, digamos, de sentirse responsable da morte do amigo, ¿no? Porque era un asalto, non sei que historia, se non o defendeu, entón morreu, unha historia así. E entón a viaxe tamén sirve para un enfrentamento con unha especie de divinidade ou monstro, bueno, se veredes, ¿no? Nesta rexión remota da Suecia, vai paralelo á superación dese trauma, ¿no? E tamén hai como mitoloxía nórdica por aí polo medio, hai pues, este tipo de historias paganas e tal, ¿no? E, bueno, pues sería un filme que tería moita relación a nivel temática con Midsommar. O que pasa que estilísticamente bueno, o sea, o outro moito máis convencional, non destaca tanto, ¿no? E non sei que tiña máis apuntado por aí, pero tiña bastantes, sobre todo con Midsommar, de relacións con outros filmes, pois por exemplo, así que sean máis ou menos claros, está agora hai un filme que se chama Midsommar, sueco creo, que bueno, tamén parcialmente parecido. Tamén hai como unha viaxe, non sei que, e tamén hai un trauma no cual a viaxe, pois ao final, enfrentándose ao antagonista, pois o protagonista supera, ¿no? Ese trauma. Pois tema así de paganismo, de terror asociado a ritos non cristianos, ¿no? Ou precristianos. Kill List, de Ben Wheatley, ¿no? É unha cousa un pouco diferente, pero tamén hai como un ex soldado que está pasando mal económicamente e acepta un traballo como de asesino a sueldo, ¿no? E digamos que acaba envolvido nunha cousa que non controla, que os asesinatos teñen unha especie de plan para él, ¿no? E está ligado pues, tamén ao paganismo, a tal, ¿no? Bueno, a mí non me sorprendeu, o sea, non me impresionou demasiado, pero bueno, é un filme que tivo o seu percorrido hai anos e de feito o realizador pues, fixo máis cousas a posteriori a raíz do éxito deste. Que máis? Hai quen di que isto é un slasher no fondo. A mí non me parece demasiado, porque hai un body count, ¿no? Ao final son, se pensas ben, a estrutura son un grupo de amigos que van a un sitio e son masacrados, ¿no? Entón, bueno, en ese sentido sí, pero non hai un asasino. Hai unha final girl, hai un
Sí. Sí, ten os elementos, a verdad. Pero creo que tira por non sei, hai un percorrido un pouco diferente, non? Hai unha referencia que non é demasiado sutil, ¿no? E que non sei se está colocada aí a propósito, non? Probablemente sí, a suxerir algo da protagonista tanto na cidade, o sea, na cidade onde están eles, ¿no? Como na comuna esta de Arga ten unha manta que ten o patrón do tapete do hotel de The Shining. Sí. Dime conta eso, cando vine digo, hostia, esto de Shining, ¿no? E o que pasa é que como non lle vin excesiva relación no tal, dixen, e por que isto como unha especie de homenaxe e tal, e eu creo que non, eu creo que está aí, que hai motivo, ¿no? E é a suxerirte, digamos, como que igual que Jack Torrance, sobre todo no filme, vamos, no libro de Stephen King, no, pero xa tiña ese instinto homicida, ese tal, para con a familia, ¿no? Ela tamén o tiña para o namorado e os amigos do namorado, ¿vale? Que digamos que era a viaxe lógica, ¿no? Que tiña que facer ela, que era cargarse, ¿no? A tal. Pues sí, pode ser. É a explicación que eu lle vexo, ¿eh? Que igual non, igual o Arias te dixo, como mola de Shining, ¿no? Pues, deixamos aí unha manta, ¿no? E que a xente interprete. Non me quedei co da manta. E eu creo que de influencias así de Midsommar son basicamente as que ten, ¿no? Tamén o filme tivo o seu éxito, hai xente que opina que é un filme fantástico e que tal, como por exemplo eu, e hai xente que detesta, hai xente que non gosta nada. A mí me parece fantástico tamén. Sí, é bon, está moi ben. Estive máis atrapado coa viaxe o ritmo de Hereditary, pero quero dicir, son 2 horas 40 ou longas, por aí, vamos, sen problema, entran. Sí, de feito, a min e é raro, ¿no? A min o filme sorprendeme eso, que non se me fixo pesado, sendo un filme longo. Sí, con ritmo así como caídas de ritmo, o sea, que desde momentos moi visuais, moi contemplativos. Sí, eso sí. Que decir, se abusas de eso en 2 horas 40, hostia, ou te engancha o contenido ou... Xaume, pero a ver, que Hereditary hai silencios, Sí. Pero silencios que duran un tempo. E a mí, por exemplo, sí que eso me fixo un pouco desligar de Hereditary, manter un certo distanciamento, ¿no? Do filme, en cambio, neste está pendente, non sei se tamén o feito de que sexa máis claro a hora de darte referencias, de suxerirte que o que ves no fondo te está explicando cousas que van a acontecer, fai que tamén esteñas máis atento, non? Máis digo, a ver se vexo algo, non? Sí, E depois vai ser unha chave. Intentas anticiparte, non? A ver por onde van ir os acontecementos. Pero sí, é genial, ainda que te os pasen polo rostro, nada. Sí. Eu, de feito, cando pasou o tapete este que se ve como unhas tesouras cortando os pentellos dun gaxino, un tal, digo, a ver, o sea, que xa está, a ver cando aparece alguén depilándose a vaxina, ¿no? E mira tú. Sí, non, atopa un peliño, Sí. Pois, non sei se impresións, non sei cousas que tenías que dicir do filme. Si, eso, bueno, que xa dixen, sí que moi boa peli, moi recomendable. Ten eses detalles que, bueno, que tampouco é que te maten a peli ni moito menos, pero bueno, eso é moi disfrutable. Eso, quero que Ari Aster siga facendo pelis tamén por esta. Sí, a verdade que a factura é impecable casi, non? Dos filmes. É moi agradecido ver un filme tan ben feito. Agora, xa despois de ver as curtas, pues quedo con moitísimas ganas de máis. E agora entramos en... que, bueno, máis ou menos, pesar que as exposicións están un pouco máis encontradas e tal, e pesar de, bueno, os preferades Hereditary, o preferado Midsommar, máis ou menos coñecemos un pouco o valor das dúas e tal, non?
Ari Aster ou Roger Eggers? Son moi diferentes, Eu só vi a Bruxa. Non viste Lighthouse, non? Pois botei un ollo porque... Sí, teño apuntado Porque son urxentes. son basicamente como dous realizadores xovens, os dous teñen dos filmes, bueno, Sí, son como un pouco vidas independentes. aí máis ou menos paralelas, ¿no? E tal. Eu creo que son moi distintos, eu teño unha preferencia. Cale. Eu fico con Ari Aster. O sea, quero dicir, o outro pareceme que está moi ben, os dous filmes. E The Lighthouse me parece un filmón, eu disfrutei aí bastante. Pero creo, pareceme máis curioso, só creo que o outro o que fai é xera máis distancia, ¿no? Porque é como moito máis riguroso a nivel de xerar un universo, ¿no? Con unhas reglas moi estrictas que son as da época na que está acontecendo, ¿no? O enredo e tal, ¿no? Se preocupa máis con ese tipo de detalles, ¿no? E entón como que dache unha distancia respecto do enredo. E eu creo que este é máis envolvente, máis quizás preocupase menos con eso, pero é máis participas máis no filme. Sí, pode ser. Eu supoño que algún día haberá que facer o especial do outro, non? Aí tamén. Sí. Que tamén son filmes moi curtos, moi alegres. Non sei se ten curto eso ou... Non teño ni idea eso. Xa mirarei. Sí. Pero sí, tamén son unhas cuantas horitas de especial, Sí. E non sei. Eu teño aquí unha curiosidade de que a 24 subastou a coroa e o vestido de flores de Midsommar. Foi para a recadación, iba para o Corpo de Bombeiros de Nova York a coroa vendeuse por 10.000 machacantes. E o vestido dos grandes de Franklins, non sei. E o vestido, que eran 10.000 flores de seda, bueno, impresionante, $65,000. O sea que... non participamos nos. Así, non? Polo trapiño está ben. Sí. Que non creo que sexa un vestido aí como para ir a facer a compra ou unha movida destas, pero... Non, pero... Hostia, colección. É unha obra de arte. La verdad. Sí, bueno, destacar que non sei se falei, bueno, sí, comentei cando estábamos comentando de Toni Collette, e incluso houve así unha observación de Miguel a respecto de que Toni Collette igual estaba un punto por encima e Flores un punto por abaixo. Eu a verdade que grime moitísimo a min a Florence Pugh penso que fai un papelón, vamos, non vi que estivese actuando, me parece moi supernatural as reaccións dela e tal, e como a personaxe tamén suprime un pouco as emocións dela, ¿no? Por esa dependencia que ten, ¿no? Fundamentalmente do namorado, ¿no? E nada, ¿no? Pues, quería destacar eso como grande tal, ¿no? Sí, eu aquí pese a meu fanatismo por Toni Collette e tal, penso que as dúas están estupendas, cada unha no seu rol, seus registros, sí. E pouco máis así que acrescentar, ¿no? Hai algún outro Panos cos matos Ari Aster, perdón, non sei se Panos cos matos este de Mandy, eu non vi a outra que tenga Beyond the Black Rainbow. Sin idea. No, eu con ese non podo. Ese sí que facesme unha putada, como propoñades un especial de Panos cos matos, eu a priori non teño vou mirar te lo resumo así nomás, sabes? Sabes, comentei, ainda non sei que sentir respecto a Mandy, hipnóticamente absurdo todo. Sí, non tiña sentido. Joder, pois a outra, sabes? A outra tela tamén. E nada, pues, se non hai moito máis, pues, facemos a segunda pausa musical e entramos xa na última parte de recomendacións e despedida. Moi ben.
for your vitality. Bom, e entramos xa na parte final deste capítulo 22 e coa sección habitual de recomendacións, filmes que vimos na última semana, libros, o que for. Sin mal non teño entendido, sairá unhas recomendacións un pouco literarias en xeral, pero comezamos por un filme, Miguel. Si, eu vi fai pouco un filme que, claro, non teño moi claro que poda ser moi recomendable, pero bueno, a ver, a mí interesoume, entretívome. Chámase A próxima vez apuntarei o corazón, que vai sobre un policía, un xendarme francés, a peli francesa. Está dirixida por Cedric Anger. Vai de deste xendarme que é un asasino en serie. Ten unhas motivacións un pouco como eso de estar contra o pecado, contra bueno, que é así ultraconservador. Sí, aínda que despois tampouco na súa vida o mostra moito, é como que de portas para dentro ves que está mal da cabeza. Sí. Bueno, está interesante de ver. Sí, un inciso, porque estuvo así paralelamente a tua explicación. Estaba mirando o filme e apunta ao corazón, ao cabeza. A corazón. É que ao principio, si, a próxima vez apuntarei ao corazón. Vale. E dis que, bueno, que recomendación regular, non? Si, porque, bueno, tampouco vi moito, bueno, non vi nada máis, pero sí que das últimas cousas que vi que podo destacar mínimamente. Hai algún plano, así, no que se engancha o filme, un plano que destaque? Sí, a ver, sí, o entretido porque é máis tirando un thriller, claro. Sí que dentro da trama, claro, a propia policía está moi preocupada porque hai solto un asasino en serie e el mesmo participa na investigación. Sí. Entón, estou vendo que está baseado en feitos reais. Sí? Sí. Joder. Pois moi bueno, é interesante. Cabela. Serán máis. Moi ben, pois fica aí. Se non tedes nada mellor que facer unha tarde, pois está en Netflix, non? Sí, eu vi en Netflix ou en Amazon Prime. Vale. Sí, unha destas. Moi ben, pois fica anotado. Suri? Vale, pois eu, como o que comentei antes, non? Está fora do terror, hai que ver as horas, boísima, o sea, esa faremos antes dela. Comentabas de 3. Sí. Eso xa comentei antes, entón agora non vou a empantanar aquí, pero bueno, eso, para mí 10 absoluto. E logo, pois así, esta semana non tive moito tempo co tema de ir preparando aí a reapertura do bar e tal, entón nada, pois vou recomendar un libro que li xa fai tempo, Richard Matheson, Son lenda, do 54. Como cheguei ao libro? Bueno, eu vin a película de Will Smith. A miña opinión é que un truñito, pero dos vos. E tiña un colega que teña lido o libro e insistiume: tens que mirar o libro, tens que botarlle un ollo, eu paso, porque non ten nada que ver co filme, e prestou, non? Bueno, absoluta maravilla. Hai similitudes, pero o libro vai por outros derroteiros. Nada, ultra recomendadísimo. Hai bastantes adaptacións do cinema do libro, non? Unha de Vincent Price, que comentabas antes, que penso que a máis, eu non a vin, pero dicen que a que máis a máis fiel ao libro. E logo hai outra de Charlton Heston, esta era de Omega Man, que bueno, al final era Nova York, non? No alcantarillado e tal, nos sumidoiros e tal, pois hai unha especie de mutantes funkis que son o que queda da humanidade, bueno, un locurón. E nada, esa
Non é moi longo o libro, se pode ler dunha sentada incluso. Maravilloso. Que guai. De acordo. Estou vendo, sí, efectivamente, hai varias adaptacións, non só destas, sino incluso de outros, hai outros filmes que eu non sabía que eran adaptacións do mesmo escritor. Sí, o Home Menguante, non? Sí, e o The Box, a que recomendei unha vez aquí, que eran 3 historias, e a última era moi destacable, dun boneco que saltaba porque lle arrancaba un colar, un boneco sagrado, non sei que, e atacaba a rapaza que comprou, non? Pois ese é tamén do mesmo autor. E, bueno, pois fica entón anotado o libro, non o filme de Will Smith. E eu nesta ocasión a verdade que non tive demasiado tempo para ver nada, pero estou relendo un libro que, bueno, para alguén que quere facer cine está ben, e para quen non, pois tamén, porque dá como dicas ou chaves de cousas que podes apreciar ou valorizar nun filme, e para, bueno, digamos que o autor a mí non me cae especialmente ben, porque xa lín alguna outra cousa dele e ideolóxicamente un pouco non é así como moi progresista, pero este en concreto está moi ben. Chámase Horror Film Aesthetics, Creating the Visual Language of Fear, vale? É un libro no cual comeza un pouco queixándose do progresismo, de feito, sobre todo da crítica progresista, ¿no? De como valorizar un filme. El non se queixa de que se valorice o filme ideolóxicamente, ¿no? O que di é que se fai moita insistencia neso e non no proceso de criar o filme, de como narrar as cousas a través de planos, de efectos especiais, de tal, ¿no? Entón o libro, digamos, dedícase a eso, a pragmática do cinema, pero aplicada ao terror, ¿no? E é moito interesante. Trata todo, trata a cor, ¿no? A fotografía, a iluminación, os planos, eso, como narrar algo a través dos aspectos técnicos do cinema, ¿no? E para além de ser moito interesante, fai que valorices filmes que tal vez non destaquen, ou sexan filmes discutibles, incluso filmes maus. Hai filmes maus que teñen cosas boas, ¿no? E entón ela apoiase moito en filmes que non son moi en xeral, tamén, sí, claro, o sea, pois sí, hai algún momento que fala de Alien, algún momento que fala de tal, ¿no? Pero depois fala, que sei, pois fala de Claudio Fragasso, que hai que é o tipo Stator Dogs e tal, ¿no? Que ten a dos zombies, zombie flesh eaters, ¿no? Que o filme é ruín, o sea, o filme tal, mas que ten, por exemplo, un detalle, ¿no? Que como conecta dúas o sea, dentro do mesmo filme, dúas metraxes que non están no mesmo lugar, ¿no? E xogando coas miradas das dúas grabacións, ¿no? E pues, colle unha imaxe de documentario na que está un neno que olla directamente a cámara, e entón na metraxe na ficción, digamos, a protagonista olla para a cámara como se cruzaran as... Entonces, facer ese tipo de maxías, ¿no? Para que o filme funcione e narre cousas, ¿no? Simplemente con esos aspectos técnicos, ¿no? E non sei, a mí sí que me pareceu eso, e partindo da base de que non simpatizo con este señor, pareceume un libro moi interesante. E aparte que me parecía así como, bueno, non tendo recomendacións cinematográficas esta semana e tal, e falando de Ari Aster, que no fondo é moi pragmático nese sentido, sí, intenta toda a estética, claro, intenta narrar pues, tamén con esos aspectos técnicos, e pues xa está. Esta é a miña recomendación, que deixo anotada, vamos, tamén, e xa está.
E nos queda pouco máis, nos queda facer unha mención a Caribal Holocaust, non a poden colar antes, e quedanos un pouco saber de que vai o programa 23, que toca nesta ocasión a Chorino, a Miguel. Pois a semana que ven imos falar dunha peli moi bizarra, terror bizarro, comedia, humor, moi mal rolleira, verdade? Bueno, está ben para levamos unha semana aí con cosas moi serias, ¿no? Imos deixarnos de tanta intensidade. Estamos pasando intensito, sí. The Killer Clowns of Outer Space, aquí traducida como payasos asasinos, directamente. Pero con casa. Ven uns payasos do espacio e empezan a cargarse a un montón de peña. En fin. Xa esa sinopse, non? Xa non vexo o filme. Non, é moi divertido. Bueno, divertido é como están caracterizados os payasos, dá moi mal rollo. Xa vistes vos os dous? Eu non, eu lembro algún trociño así de que sí que tiña posto o meu irmán, o mellor cando era pequeno e tal, pero claro, vina fai moitos anos e recordei outro día e dixen eso, imos parar de algo máis cando foi o rollo está da moda dos payasos e tal, non? Pois había un mogollón de vídeos recopilatorios de os payasos no cinema e tal, e saían estes e, joder, que dan... Xa nos vai de programa, filmes con payasos. Claro, por suposto. Pois, estupendo, porque eso, moderamos a nosa intensidade e eu non vi o filme, o sea, este filme non o vi. Sei que vou ter a oportunidade de... Sí, eu como se non o tivera visto. Claro, comparado do que falamos últimamente, non ten nada que ver. Bueno, eso está ben, ao final propicio. Sí. Ao final tocamos todos os paus e claro, que é un pouco que se te positivo. E máis nada, simplemente agradecer ao Galloso a xentileza de hacernos o espazo e viva os dereitos a vos por escoitarnos da semana e tal e pues máis, hasta a semana que ven. É o país o que Miguel ese orgullo. Claro. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.